no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. A crise na confraria de Carril desatábase a semana pasada. As 6 directivas de Marisqueo AP foron as primeiras que presentaron a súa dimisión. Alegaron falta de entendemento co patrón. Me pediron algo, intentaron presionarme e eu non son presionable. Eu penso que non o fixeron adrede. Eu creínlle cando me dixeron aquí reunidos que non habían pensado para nada nas consecuencias da súa dimisión. O principal motivo da disputa foi, segundo José Luis Villanueva, a negativa a investir na creación dun camiño á Fangueira. Un camiño por o mar, que non pode ser que, ademais, eso non iba a producir nada, tan só facilitaría as cousas, pero aquí os convenios que ten a cofradía suscritos cas entidades financeiras son para cousas moi concretas. Elas, cando lle me neguei a que fixeran esa inversión, pois non deu lugar xa a seguir falando. A pesar destos intentos, Villanueva non foi quen de facelas recapacitar. Pronto a estas dimisións sumáronse outras 7 de membros da Xunta Xeral. Todas elas ían trasladarse xa á Consellería do Mar, que conta cun prazo de 15 días para nomear unha xestora. Hai outras persoas que desde o minuto cero habían intereses personales, por suposto. Pero aquí vamos a ver, nadie pode entrar na cofradía engañando os seus compañeiros de equipo pensando que lle vai sacar un lucro a ser miembro dos órganos de goberno da cofradía. Eso, estando eu de compañeiro, non vai a suceder nunca. Pero eu estimo que hasta despois do verán non vai haber eleccións en esta cofradía, co cual se vai a perder un ano moi importante. Segundo Villanueva, esta situación vai provocar unha importante parálise nos proxectos da confraría. Así as cousas, xa pensa en volver presentarse nos vindeiros comicios para retomar o traballo. Un atraso nos proxectos e somos de maratón. Tanto eu como o equipo aquí presente e os parquistas que agora non están aquí, pois estarán. Temos equipo suficiente e penso que podemos volver a presentarnos e volver a gañalas. Vamos a ver como se desarrolla todo isto. A compra de semente, un proxecto de vixilancia para a confraría ou estreitar a colaboración coa agrupación de parquistas son algúns dos proxectos que, segundo Villanueva, quedarán paralizados á espera de definir o futuro do pósito. A piques de pechar a campaña de libre marisqueo na Ría de Arousa, os profesionais fan unha valoración moderada do actual exercicio. Arrancou ben con capturas aceptables entre outubro e decembro. Sen embargo, no que vai de 2017, o descenso da produción fai que o balance non supere o aprobado. De outubro a decembro, eu daríalle un 6 sobre 10. Ahora, de xaneiro a ahora hasta onde estamos, un 3,5, xa moi alto xa. Os bancos xa están moi queimados, vimos de moito o que se sacou neses 3 meses parte delo sin control, entón agora estámoslo pagando. Así as cousas, varios patróns maiores traballan xa na elaboración dun plan conxunto a presentar ante o goberno autonómico para incrementar os controis nos puntos de pesado e descarga. Nós agora estamos intentando, agora aquí uns patróns maiores, facer un plan para xestionar a ver por o ano, este ano, non por o ano que ven, este ano, a próxima campaña deste ano 2017, vamos a solicitar á Xunta unhas diversas medidas que pensamos que son lóxicas e necesarias, entón eu penso que se cumpliran esas medidas, agora estaríamos falando de outra maneira de traballar o libre marisqueo.
O principal a facer é que os bancos teñan control pero da autoridade. Nós poder facer a xestión, facer os pesaxes con nosos guardapescas, pero tiña que haber persoas de autoridade nos puntos de control todos os días, polo menos hasta decembro. Unha vez pechado o libre a finais deste mes, tocará volver ás concesións propias de cada confraría. Na Pobra prevén abrir a campaña de cara ao mes de maio. De momento non teñen realizado mostraxes, pero as perspectivas non son moi optimistas, debido á falla de rexeneración e aos escasos terreos con que conta o Pósito. Ainda non fixemos mostraxes farémolas agora finales deste mes, principios de abril, iremos facer as mostraxes, pero claro, hai que ser sempre cauto. Nós somos a cofradía que sacando de Palmeira que menos metros cuadrados ten, que menos terreno productivo. Entonces xa estamos facendo encaixe de bolillos, estamos facendo virguerías para sacar a produción que sacamos. Eu quería ter máis, quería ter moita máis, pero claro, aí xa teria que ter rexeneración. Para min a rexeneración básica sería botarlle moita grava a estas playas, tanto a Reais como Raposiños, inchelas de grava, porque todo o que se lle sacou onde estamos, e xa o digo moitas veces que é hormigón e asfalto, isto antes era productivo. Entón, agora temos que volver a facer máis terreno productivo. Conseguindo isto, eu penso que poderíamos conseguir boas producións, pero claro, non será nin por ano nin por outro. Terán que pasar 4, 5 ou 6 anos sempre cando se rexenere agora. Esta situación volve poñer sobre a mesa a demanda histórica da confraría pobrense sobre a titularidade de parte do Banco de Cabío, reclamada por este Pósito Barbanzán dende hai anos. Eu estou reclamando sempre por activa ou por pasiva. Eu sei que, sobre todo, dúas da banda de lá, que xa teño falado con eles tamén din que eles teñen dereitos históricos. Eu, claro, non os quero negar, pero tamén os dereitos históricos que temos nós por estar aquí ao lado. E como digo eu, había que probar un ano a ter un cacho. Eu somente digo eso, probar un ano a ter un cacho, ou 2. E despois miraríamos se eles morrerían e se nos afaríamos para arriba, porque non creo que morreran. A voceira de Pesca do BNG no Parlamento exixiu un modelo de xestión pública con implicación das confrarías para a lonxa de Ribeira. Monse Prado insiste na necesidade dunha interlocución real entre a Administración e o sector pesqueiro para garantir a competitividade das novas instalacións. Os nacionalistas cualificaron de escurantista o concurso inicial que acabou coa concesión á UTE Lonxa de Ribeira, que plantexaba o cobro aos usuarios do 3% da pesca descargada, fronte ao 1,5% da proposta inicial. Tras a convocatoria dun novo procedemento, piden que non se cometan os mesmos erros. Pola súa banda, o presidente de Portos defendeu o gran esforzo inversor realizado para poñer en marcha un servizo acorde ás necesidades do primeiro porto de baixura de toda Europa. Na súa intervención, José Juan Durán convidou a todos os grupos parlamentarios a sumarse á liña de traballo proposta pola Xunta para poñer en marcha esta infraestructura clave para o sector marítimo no Barbanza. O alcalde ribeirense confesou sentirse sorprendido polas críticas do grupo parlamentario do BNG. Considera que veñen a destempo tras 2 concursos públicos a estas alturas e non ten sentido pronunciarse xa que non o fixeron antes. Tamén creo que as administracións non están para estar da xente comercializadores, senón o propio sector. Ese foi o caso desta segunda convocatoria na que o que gana é unha UTE de 9 empresas que representan a moitas das partes do sector extractivo e comercializador desta lonxa e, polo tanto, eu creo que ese é o mellor sistema. Asegura Ruiz Rivas que tamén lle sorprende as críticas á inversión da nova lonxa, unha actuación que considera imprescindible para o concello ribeirense, unha vez que se compra o peixe e os exportadores non teñen agora un lugar onde tratalo convenientemente, polo que a instalación nova é esencial. O alcalde afirma que todos os locais do novo edificio están xa ocupados e que a empresa adxudicataria está cos últimos trámites para poder abrila. Eu espero que no mes de xuño, como máis tardar, e xa se deron multitude de fechas, este pois rendindo xa de unha forma satisfactoria. Sei que xa hai inversións comprometidas que están feitas, como da auga salada, como o tema da seguridade. En estes momentos se están acabando o que son todo o tema informático e de básculas. O novo Pantalán está tamén en proceso de adxudicación, así que para o alcalde o comezo da actividade na nova lonxa é algo inminente, como moi tarde para o próximo mes de xuño.
Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. A nova medida en vigor dende o mes pasado permitirá aos mexilloeiros manter as concesións das súas bateas por un período de 50 anos fronte aos 30 que contemplaba a anterior normativa. Tamén se verá incrementada a duración das concesións para os cultivos experimentais de 3 a 5 anos. Hai determinadas partes do sector que queren seguir facendo experiencias en cultivo en batea, pois se prolongan as bateas experimentales dun plazo que tiñan antes de 3 anos a 5 con un doble motivo. Unha, darlle maior espacio temporal para que poidan desenvolver a súa experiencia e outro, poder compaginar esa duración do proxecto de experiencia que queiran facer para facelo compatible ca percepción de axudas que poidan vir da Unión Europea, posto que as axudas non se poden dar se o proxecto é inferior aos 5 anos. A ampliación implicará unha maior seguridade xurídica non só para os acuicultores e as empresas, senón tamén para os inversores do sector. Así o destacou o presidente da Asociación de Produtores Mexilloeiros de Cabo de Cruz, que esta mañá exercía de anfitrión na visita da conselleira á localidade boirense. Unha seguridade xurídica, porque agora hai un relevo xeracional de bateeiros. Lógico, a vida sigue. E xente que empezamos xa fai moitos anos, agora queremos que os nosos fillos sigan bebindo do produto, do que foi o traballo noso de toda a vida. Porque isto non nasceu do día para a mañán, isto é un proceso moi largo, e dos anos 63 ou 60, os anos 60, hasta ahora o mundo evolucionou. Entonces queremos que os nosos fillos sigan bebindo, poder seguir bebindo do mexillón. Rosa Quintana tivo ocasión de visitar varias bateas da asociación para comprobar de primeira man o traballo que realizan os seus profesionais. Na actualidade a entidade conta con máis dun 100 de asociados e 154 bateas. A exhibición de cociña realizada esta fin de semana no marco do Fórum Gastronómico foi tan só o primeiro paso dun ambicioso proxecto plurianual tralo cal o Berberecho Noiés contará cun selo de calidade. Estamos intentando xa poñer unha marca de calidade do Berberecho con un nombre, Berberecho de Noia, despois o logotipo, pode ser identificativo, pode ser as Rías Gallegas, pesca artesanal. Ainda estamos elaborando, pero Berberecho de Noia que se identifique só o noso berberecho. Nós non queremos que se identifique con todo o berberecho galego, senón o noso exclusivamente, que sea identificado e vai levar na lata, as conserveras temos que falar tamén cos compradores máis pa diante, e vai levar na lata berberecho de Noia. A confraría estima que o distintivo será unha realidade de cara á vindeira campaña, o que implicará unha serie de beneficios para o produto estrela da ría, especialmente a diferenciación fronte ao bivalvo procedente de fora. Nós o que queremos é que identifiquen o noso berberecho, xa que ten unha gran calidad, é o mellor berberecho do mundo, que vamos dicir, así o pagan as conserveras, en fresco ahora está indo moi ben, e queremos que se identifique de outros que son de peor calidad, sobre todo os de fora. Por iso, en outubro, como dixe, en novembro, sabemos de ter a marca xa específica para Berberecho de Noia. Tras estes primeiros pasos, centrados especialmente en promocionar as bondades do Berberecho de Noia, a confraría seguirá coas accións enmarcadas no plan estratéxico que xa lle trasladou á Xunta. Entre outras, figuran a ampliación da capacidade da depuradora para incrementar a venda directa. Incluso na depuradora nosa, o etiquetado vai ir co logotipo ese, Berberecho de Noia, e tamén vamos a ampliar dentro dun ano a depuradora, xa puxemos un bin máis, pero vamos a ampliar dentro dun ano tamén para vender máis directamente. O colectivo de redeiras de Portonovo conta cun novo dispositivo que lle fará o traballo algo máis lixeiro. Portos de Galicia vende instalar na nave que se reparan as redes un aparello coñecido como yo-yo, que permitirá mover estes equipamentos con maior facilidade. Esta é unha demanda que tiñamos, é unha necesidade, cada vez as tripulacións dos barcos son
menores e as redes máis grandes, e mover as redes dentro desta nave para poder reparalas a través daquel ollo que tiñamos. Necesitaba moito esforzo para traerlas aquí atrás. Isto vai nos facilitar o traballo a todos, tanto as redeiras para poder movelas no momento que necesiten, como para os maniñeiros tamén. Este era o fin desta petición que Portos cumpleu nunha das súas visitas que veo aquí, se lle planteou e logo adiante. A instalación deste mecanismo responde a unha petición da Confraría de Portonovo. Varias semanas trasladou esta necesidade ao presidente de Portos de Galicia noutra visita. O aparello supuxo un investimento do redor de 26.000 euros, contía que se ven sumar aos 18.000 que o ente autonómico destinou previamente para realizar actuacións que permitan rematar cos problemas de humidades que se rexistran na nave. Hai unhas semanas estivéramos aquí, e algunos recordaredes, para comprobar unha serie de actuacións para a supresión de humidades que tiña esta nave. Me parece que fora por importe de 18.000 euros, e hoxe comprobamos esta instalación que temos ás nosas costas que xa está para ser usada, e que, en consecuencia, me parece que foron 26.000 euros máis que se teñen que unir os 18 anteriores. Vamos a esa cantidad de 46.000 euros para, digamos, seguir mellorando as condicións de traballo das redeiras. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.